Dixéronme que Pepa Ángel anda coa prima por as Vegas. Andan de noite por aí a salgallá. E non quero pensar o mal que estarán facendo. O caso que poñen traxes moi estranos para que non as conozcan e non falen no pueblo. Ai, se se chega a saber, Dios mío. Habladurías, contacontos, teimas. Así foron os comenzos do carnaval no Grove, falando as caladas dos amores ou dos desamores. E eles xa levan 24 anos facendo as delicias dos nenos e nenas, dos maiores e pequenos, e alegando as noites do carnaval do Grove. Señoras e señores, volven un ano máis. Comeza o espectáculo dos Garoulos Tour 2009. Gasolina pretendía manejar, montaña
pero non pode ser. Eu dedico yo a todos, pero especialmente o que me meteu o bicho no corpo, que non creo que estea por aí, porque xa co que chorou antes, ahora non creo que estea. Un bico pa miña familia e pa todas as familias de aquí que teñen que aguantar de carallo tamén. Un saludo. Veña. Baile,